Pois aí van vostedes, que a min chámame Lázaro de Tormes, fillo de Antona Pérez e Tomé González. Lembro agora algunhas das aventuras e desventuras que vivín cando era neno. Despois de abandonar ao crego, vivín algunhas aventuras máis. Un día, pedindo esmolas polos camiños, tropecei cun cabaleiro que tiña moi bo aspecto. Ás veces as apariencias enganan.